Ana Pontón estivo esta mañá na cidade. O obxectivo coñecer de primeira man o plan Revitaliza e o proxecto da compostaxe comunitaria e tamén a individual. O alcalde de Pontevedra agradeceu contar cunha líder de partido que ten os pés na terra e se preocupa polas cousas importantes e de futuro para a cidadanía. Eu creo que iso é fundamental, estar ao pé de rego, vamos a falar, ou de estar cos pés na terra, conocendo a problemática, os avances, a capacidade de xestión que o BNG ten ali nos sitios onde está gobernando, e iso eu creo que lle fai ser conocedora en profundidade do noso traballo e, polo tanto, representarnos cada vez máis dignamente como portavoz nacional dos nacionalistas do BNG. Non? Pontón considera que o que se está facendo en Pontevedra co plan Revitaliza é un plan pioneiro a nivel europeo e lembrou que con este plan a provincia xa se está adiantando a unhas directrices que se van a aprobar nos vindeiros días en Bruxelas. Con toda modestia podemos decir que en Pontevedra fomos capaces de poñer en marcha un cambio de cidade que se convertiu nun modelo, nun referente internacional na mobilidade urbana, e agora estamos dando outro paso importante na xestión dos nosos residuos, poñendo en marcha a compostaxe comunitaria como un elemento que nos permite ter unha xestión sostible dos nosos recursos e, por tanto, eu creo que iso é algo importante que hai que poñer en valor e no que claramente temos que seguir traballando. Co plan Revitaliza, Pontón considera que o nacionalismo se converterá nun referente para a compostaxe. Carne, peixe, que había dúbidas da súa compostaxe.